A veciñanza de Escarabote saiu novamente á rúa para pedir que o goberno municipal recupere o nome Carretera do Muelle. Apelan á súa identidade para que a súa rúa volva a ter a denominación anterior. O pasado mes de novembro, Boiro rendeu unha homenaxe póstuma ao pai Joseba Beovide e o goberno municipal dedicoulle unha rúa en Escarabote, a coñecida como Carretera do Muelle, pasou a ser Rúa Pai Joseba Beovide. Un feito que se fixo para conmemorar a unha persoa que deixou a súa pegada na localidade, pero que non conta co beneplácito dos veciños. O sábado pola mañá, a veciñanza concentrouse na rúa para pedir que se recupere o nome de Carretera do Muelle. Porque fai cousa dun ano, pois aprobouse en pleno que se lle cambiara o nome e os veciños e veciñas estamos en contra deste cambio. Queremos seguir sendo Carretera do Muelle e así o fixemos saber en diferentes reunións co alcalde, tamén asistindo e intervindo en pleno, tamén se presentou unha moción que ao final non saiu adiante. E pois é un cambio que ademais trae consigo pois uns prexuizos negativos, innecesarios, totalmente innecesarios para os veciños e veciñas que vivimos nesta rúa e que, por outra parte, tamén destacar que non estamos en ningún momento dubidando da labor desempeñada polo padre Joseba Beovide, senón que nos parece ben a homenaxe que se lle fixo ca instalación dunha placa no Porto, pero no nome da nosa rúa nos queremos que siga sendo Carretera do Muelle. O nome polo que se coñece popularmente é que toda a veciñanza do lugar ten interiorizado. Quen di tanta historia por cambiar o nome dunha rúa, é que o nome non é un nome dunha rúa, é a identidade, o que somos e de onde vimos. É un mundo no que vivimos tantos cambios, tanto todo para xa, tanta inmediatez, tan materialista, o único que pedimos os veciños e veciñas da rúa Carretera do Muelle en Escarabote e Lampón é que non se nos quite a nosa identidade, o que somos e de onde vimos. Os veciños e veciñas reuníronse co alcalde para tratar esta cuestión, aínda que sen obter os resultados agardados. Porque que xa fixeron isto, que xa se lle propuxo xa se falou ca familia do padre Joseba Beovide, que xa está tal e que agora, que eso foi unha proposta de 4 persoas que eles estudiaron e que lle parece factible. Nós o que decimos é que os veciños en ningún momento se nos consultou, os veciños e veciñas, que somos os que realmente vivimos aquí e somos os que temos que facer os trámites e somos os que estamos conectados emocionalmente e de outros xeitos co nome da rúa e por esa parte pois que negativas que como fixaron que non se pode volver atrás. Que sinala que desde o colectivo entenden que o cambio aínda se pode reverter para que a rúa teña o seu tradicional nome Carretera do Muelle. Non temos noticias de se a familia do cura do padre Joseba Beovide está enterada do que está pasando coa nosa rúa, a verdade. Nós, por exemplo, nós ofrecemoslle ao Concello, nós propuxemoslle ao Concello que podería ser renoveado o paseo, o parque que está no Porto ou algunha outra rúa das moitas que hai, que xa sabemos que Escarabote non é Barcelona, pero hai outras rúas que non teñen nome, que poderían levar o nome da que se lle puxo a nosa rúa e que a nosa seguirá sendo Carretera do Muelle, como sempre. Romero afirma que seguirán concentrándose e movilizándose para que a súa rúa volva a ser Carretera do Muelle.